Unha trintena de grupos porán a música no Rock Andorna. Fillas de Casandra inaugurará a 75 sinfladura da festa o vindeiro día 18. Falta apenas unha semana para que dé comezo a festa da Dorna e xa se coñece o cartel do Rock Andorna, a actividade que conta co financiamento da Deputación da Coruña. Este ano haberá preto de 30 grupos que deixarán o seu selo musical en Ribeira entre o 18 e o 24 de xullo. Empezamos o día 18, martes 18, empezaremos bueno, con un pregón a cargo de Rogelio Santos e despois teremos a actuación de Fillas de Casandra. O miércoles 19 teremos a actuación de Human Band e despois pola tarde, bueno, tamén teremos unha varias actividades, como é o Trina Outlón e tal, despois pola tardiña e despois o hip hop. Tamén teremos por destacar bueno, está, grupos locales como son Fac Poseidón, Recho, Oito Ferrados, Fabio Bunrap, Beauty Piquete e depois como actuación estelar para o Rock Andorna teremos, perdón, para o hip hop teremos a Rebelión do Inframundo. O xoves, en horario de Bermú, actuará Pauliña. E pola tarde, bueno, aparte dos xogos do voce motor e tal, teremos o examen de patróns, teremos a Tecor Societario. O venres, pois sí, teremos tamén máis grupos locales, como, por exemplo, Leite con Galletas ou Amores de Barra, pero, aparte, tamén nos estará acompañando na sesión Bermú os rapaces de Leli Kellys. Estará Leli Kellys a mediodía e depois pola noite estarán Mascarpone e xa teremos tamén o tema dos DJs. Estará bueno, DJ Landeira, DJ Chupas, Carlos, CT, que son xente que, bueno, que nos leva acompañando durante moitos anos e queremos que no 75 aniversario tamén teñen que estar. O sábado a música que enche Ribeira será tradicional co Orgullo Gaiteiro e a Canción de Tasca, polo que o Rock Andorna continuará o domingo. Despois o domingo teremos aos rapaces de música ska que son The Scarnivals e que tamén é un grupo bastante recoñecido a nivel Galicia e que nos estarán acompañando o domingo pola noite. E o luns, como peche xa desta edición do Rock Andorna, teremos a banda Dr. Migraña que facerán un concerto na Batea e despois faceremos pola noite teremos a Radio Zapa e a Orquesta Neverloura que facerán o peche desta edición. Ainda que antes no Top Secret non faltará música dos Quilomberos, Malandros, Lateso Percusión, Atrevidos e Mecánica Rolling Band. Este ano, Adorna contará de novo co apoio de Estrella Galicia, que ademais realizará unha edición especial coa festa da que soberá 150 unidades. Dende Estrella Galicia levamos anos colaborando coa festa de Adorna, xa pasamos por varias comisións incluso, así que felices de seguir colaborando aquí. Eu creo que é unha festa diferente e con un espírito e uns valores moi parecidos aos nosos e que nos sentimos superidentificados con eles, non? Con ese espírito de non renderse, de sempre intentar mellorar e sobre todo de fomentar tamén pois esa festa interxeracional que permite que, pois que todo o povo poida disfrutar dela, non? E que ano a ano se superen, falamos de 75 anos, non? Máis que nada. E en canto ao diseño, pois sempre nos apeteceu facer algo deste estilo, é complicado por tema de fabricación, pero sí que este ano nos animamos e coa axuda deles fixemos unha edición casi colaborativa, que traballamos xuntos. E agardan que os dorneiros lles guste esta novidade. Só haberá 150 unidades que se venderán nun pack especial nos puntos de venta de Adorna a partir da semana que ven. E que, bueno, que faceremos un pack dorneiro para poder vendela e, sobre todo, para coleccionistas que lle vai a gustar moito. Creemos que a verdade que vai a ser algo que guste e que a xente lle, bueno, que garde como recordo. Conta atrás para unha nova edición do Rock Andorna e da Festa da Adorna que vivirá a súa 75 sinxladura.